Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy vamos a seguir conociendo a los diferentes candidatos que se presentan a las elecciones en la ciudad de Ferrol. Queremos conocer más programas electorales y más propuestas en ámbitos importantes, ¿no?, que estamos repasando en estos días, como son pues el ámbito económico, el ámbito urbanístico, proyectos concretos dentro del ámbito urbanístico, como por ejemplo ese mercado de Caranza, de qué forma pues se quiere, digamos, llevar adelante ese nuevo proyecto, y también hablaremos con motivo de la reciente celebración de la manifestación por el 1 de mayo, bueno, pues aprovecharemos para hablar de la situación del empleo en la comarca de Ferrol y de algunas propuestas de los partidos políticos en el ámbito laboral. Y finalmente acabaremos hablando, bueno, pues de esas encuestas electorales, algunas de ellas que ya han sido publicadas de cara a esa cita con las urnas, de cara a ese 24 de mayo, unas encuestas que, bueno, pues están siendo valoradas a lo largo de los últimos días. Y como decimos, hoy vamos a seguir conociendo candidatos. En este caso nos acompaña esta tarde el candidato del Bloque Nacionalista Galego a la alcaldía de Ferrol, Iván Rivas. Muy buenas tardes, señor Rivas, y bienvenido. Bueno, pues hablaba yo de temas concretos, pero antes me gustaría saber en general cuál es el programa con el que el Bloque Nacionalista Galego se presenta este año 2015 a las elecciones municipales de la ciudad de Ferrol. Sí, ben, nos consideramos que o primeiro paso para poder resolver os problemas, neste caso desta cidade, nomealos. E iso é o que nos pretendemos facer no noso programa electoral, sobre todo na súa primeira parte. O noso programa electoral se centra en tres ideas fundamentais. Por unha parte, recuperar a dignidade dunha cidade na que o fundamental é que desde o goberno municipal e desde o próximo alcalde se sexa capaz para defender os nosos intereses, defender aquilo que nos levamos moitos anos amordazados polas decisións que desde a administración central se teñen tomado respecto de cuestións fundamentais para a nosa cidade e das cales os gobernos municipais que teñen pasado por este concello son cómplices, como ese desmantelamento progresivo do sector naval, que durante as últimas décadas, durante os últimos 30 anos, independentemente de cal é o goberno que este en Madrid, se está producindo un proceso de desmantelamento. A cuestión da rede de saneamento que se está a facer mediante un sistema de rede mixta e que semos nós que temos que asumir o coste de unha infraestructura que debería asumir o Estado. Que competencia estatal e que no resto de España ten pagado España. A relación que mantemos co Ministerio de Defensa, pagar agora 560.000 euros, canto máis do 20% do solo urbano do Concello, non paga un só euro pola súa ocupación e que supón un grave problema para as arcas municipais. Pois ben, este é o primeiro eixo. Temos que romper con esta dinámica, unha dinámica que, por certo, todas as organizacións estatais están máis ou menos na mesma liña, con certos matices en cada un destes temas. Pois este é un dos primeiros aspectos. O segundo é recuperar a autoestima. Recuperar a autoestima que debería ter esta cidade, porque esta cidade ten moitos motivos para estar orgullosa do que é. Temos un patrimonio cultural excelente, temos unha riqueza patrimonial, tanto arquitectónica como urbanística, moi salientable. Temos unha riqueza natural e histórica que está absolutamente abandonada e escondida. É fundamental que desde a mesma administración local se desenvolvan as políticas necesarias para poñer en valor todos estes recursos, que son moitos e que moitas veces non lle estamos a dar a importancia que teñen, e temos que ter en conta, ademais, que un pobo que non se expresa é un pobo que non existe. Esta sería a segunda cuestión na que basaríamos a nosa política e que se recolle no noso programa electoral. E, por último, a responsabilidade. Responsabilidade para decidir nós que o que queremos facer co noso futuro. Xestionar nós os nosos servizos públicos, decidir en que
queremos gastar nós o noso diñeiro e non condicionado polas decisións que desde a Administración central condicionan toda a nosa política económica, deixar de vender e de malvender todo o patrimonio municipal como se fóramos, e como está a facer o actual alcalde, como se fora un mercader, e que o único que o fai é en interese das empresas, moitas delas, caso a sede de Madrid, e en grande perxuizo dos veciños e veciñas desta cidade. Necesitamos tomar nós as nosas propias decisións e asumirnos a nosa responsabilidade. Ao longo destes 3 anos, desde a oposición, témolo feito, actuando en todos aqueles conflictos que existían nesta cidade. E por último, como criterio que enmarque todos estes 3 aspectos fundamentais, consideramos que é necesario recuperar a democracia dun concello cada vez máis limitado para o debate público. Temos que lembrar que foi este goberno municipal o que limitou a entrada a un espazo público e ao que deberían poder acceder libremente todos os veciños e veciñas desta cidade, como é o pleno municipal. A primeira decisión que tomaremos será derogar esta medida. Permitiremos, ademais, que os grupos municipais se poidan expresar o tempo que queiran e en base aos temas que consideren oportunos e non impedindo o debate de temas e mocións como ten feito este goberno municipal. E en terceiro lugar, dotaremos de total transparencia e permitindo que os grupos municipais que conformen a corporación poidan analizar e valorar todas aquelas decisións que desde o Concello poidamos tomar ou que poidamos decidir para que haxa un debate aberto, transparente e na que todos os veciños e veciñas desta cidade poidan opinar, posicionarse, cuestionar ou estar a favor ou en contra de todo aquilo que se faga desde a Corporación Municipal. Hablaba antes de política económica. ¿Qué propone el BNG en cuanto a política económica para los próximos 4 años? Ben, nos consideramos que é necesario rachar de unha maneira absolutamente radical coa actual política económica. Temos que lembrar que estamos padecendo durante 4 anos as decisións que desde a Administración Central, desde Madrid, se teñen imposto a todas aquelas administracións públicas, sexan entes locais ou sexan administracións autonómicas, respecto da súa política económica. A chamada política de austeridade para as maiorías sociais, pensada para que sexamos nós os que asumamos o coste dunha entrega de cantidades inxentes de diñeiro ás entidades financieras. Pois ben, temos que rachar con eso. E iso se pode facer desde a administración local. Hai concellos que o teñen feito. O Concello de Pontevedra é un exemplo de rebelarse ante estas decisións. O actual goberno municipal do Concello de Ferrol actúa máis ben no sentido contrario. Non só cumpre a raxatabla con eses criterios que lle venen impostos desde Madrid, sino que se executa dunha maneira moitísimo máis belixerante. En primeiro lugar, o que habría que facer é rachar con esta política destinada a reducir o investimento público ao mínimo. Temos que lembrar que este Concello reduciu os seus niveis de investimento orzamentario ao longo destes 4 anos a cifras ridículas. E non só eso, sino que despois foi incapaz ou conscientemente non executou aquilo mesmo que eles orzamentaban. Non executou nin o 50% do diñeiro que tiñan previsto invertir en obras, investimento, prestación de servizos públicos que puderan redundar no beneficio dos veciños e veciñas desta cidade. O que se fixo foi aumentar a débeda municipal ao longo destes 4 anos e todo o gasto vinculado a esa débeda, pago de intereses, amortización desa débeda en base a unhas condicións leoninas próximas a usura. E por último, deixaron de pagar, por exemplo, neste ano 2014, máis de 7,8 millóns de euros, tal como reflicte a mesma liquidación municipal. Ben, eu creo que a nosa política debe ir no sentido contrario, como decía, aumentando o investimento público para provocar
e xenerar unha dinámica económica que complemente as decisións estruturais das que falaba ao principio deste encontro, aplicar unha política fiscal contraria que se ten aplicado nestes 4 anos, na que o incremento exponencial dos impostos, as taxas e os prezos públicos se desenvolveu constantemente nestes, como digo, nestes 4 anos e pular por unha política fiscal progresiva donde pague máis o que máis ten e asumir as subvencións e as bonificacións como un mecanismo para que os veciños e veciñas desta cidade poidan vivir nunha situación cada vez máis precaria social e económicamente. E, en terceiro lugar, asumir que o Concello, a Administración local, é un ente xerador de dinámica económica. Para eso hai que fomentar a xestión pública dos servizos que se prestan por parte da Administración local e non estar nunha constante política de externalización, privatización e facer que aqueles servizos que poderíamos asumir nós, que poderían xerar emprego no noso Concello, seguramente falemos despois do mesmo mercado de Caranza, pero existen outros servizos como o servizo de lixo, o transporte público, que poderíamos asumirnos, xerarían emprego, os beneficios para os veciños e veciñas desta cidade serían moitos maiores, porque as decisións estarían tomadas en función das súas necesidades e non en función das empresas que xestionan eses servizos e empezaríamos a reducir o maior gasto que ten este Concello no momento actual, que a externalización de servizos nos capítulos que conforman o orzamento municipal. Hablaremos, como bien dicen, de ese mercado de Caranza, pero antes le quería preguntar por la política urbanística que propone su partido, tanto en el centro de la ciudad como en los barrios, ¿no? ¿Dónde quiere, digamos, el BNG poner el énfasis, ¿no?, estos años? Ben, nos pensamos que partimos de un patrimonio construído nesta cidade, refírome ao conxunto edificado e ao ámbito urbano de toda a cidade, que ten unha calidade excepcional. O problema é que está nun estado de ruína e de deterioro permanente. O actual goberno municipal o único que fixo foi afondar neste proceso de deterioro. A nosa política urbanística irá encamiñada en paliar esta situación. Isto hai que facelo primeiro desde a mesma administración local, asumindo que as edificacións públicas que pertencen xa á administración local, pero non só á administración local, sino á administración autonómica e á administración estatal, necesitan ser postas en valor e, ao mesmo tempo, que sirven de exemplo para os propietarios privados, establecer unha liña de axudas que permita que, a nivel particular, cada quen poida acometer e poida desenvolver as obras que considere necesarias nas súas vivendas ou nas súas edificacións. Ao mesmo tempo, é necesario que limitemos de unha vez por todas a construción de novos centros comerciais. Estamos a falar de que o feito de habitar a cidade ten que ir complementado co feito de que haxa unha rede de pequeno comercio que permita que isto se desenvolver nunhas condicións de habitabilidade dignas. Para isto, o primeiro é fomentar o pequeno comercio e a primeira decisión consiste en prohibir, impedir que se poidan construir novas áreas comerciais. Nesto, de novo, nos atopamos co feito de que desde as organizacións estatais se asume a necesidade de construir novos centros comerciais, como é o mesmo plan do Sánchez Aguilera, que o Partido Socialista e Esquerda Unida aprobaron no anterior mandato e que o Partido Popular asume neste novo mandato. Pero o Partido Popular non lle chega con ese centro comercial, sino que está a propoñer e propoñía para estes 4 anos, a pesar de que moitas desas cousas non eran máis que fume, un novo centro comercial no peirao deste Concello. Consideramos que é fundamental limitar ese tipo de
proxectos e fomentar o pequeno comercio. E por último, hai outra cuestión que é fundamental. Temos que resolver os pequenos problemas, as necesidades fundamentais, as necesidades básicas. Hai pouco estivemos cos veciños e veciñas de Xoane reclamando que se solucione un problema que levan padecendo desde o ano 2006 e é a rotura de un colector que verte a caño libre augas fecais nun espazo que non está vallado, que non ten ningún tipo de protección ao pé de un colexio no que os nenos e as nenas que circulan por aí poden causarse en calquer momento graves problemas. É necesario resolver ese tipo de problemas. Conseguimos que se iniciase ese proceso. O actual goberno municipal decidiu facelo exclusivamente de maneira parencial. A partir do 24 de maio asumiremos este tipo de problemas como estruturais e fundamentais na nosa política e da mesma maneira que pretendemos canalizar esa saída de augas fecais en Xoane, o faremos con todas aquelas situacións que os veciños e veciñas desta cidade leven padecendo durante anos e que demostran que as obras e os anuncios propagandísticos non son compatibles co estado nunha cidade que cada vez está nun proceso de deterioro e de ruína máis avanzado, e a contracción do gasto público para resolver estes problemas non o vai a paliar. Bueno, ahora sí que hablamos de ese mercado de Caranza. El gobierno local está dando, señor Rivas, ya algunos pasos. Recientemente anunciaba ese primer paso en cuanto a la viabilidad financiera. ¿Cómo valora ese procedimiento que el gobierno local está llevando en torno a ese futuro del mercado de Caranza? Ben, eu creo que eso se marca dentro dunha política desenvolvida ao longo destes 4 anos, non só co mercado de Caranza, sino coa xestión dos servizos públicos por parte da administración local e por parte do alcalde desta cidade, deste goberno municipal, destinada a malvender todo aquel patrimonio ou xestión de servizos que se poden prestar desde a administración local. Estamos a falar do suministro eléctrico, falar da recollida de lixo, estamos a falar do transporte público e neste caso estamos a falar do mercado de Caranza. A realidade é que a menos de un mes dunhas eleccións municipais este alcalde e este goberno municipal decidiu no último pleno do seu mandato aprobar un plan de viabilidade que condiciona e que hipoteca aos veciños e veciñas desta cidade ao longo de 30 anos mediante que o que pretende é entregar a xestión do mercado de Caranza a un xestor privado e na que a parte fundamental desa xestión vai estar sustentada con fondos públicos. O 54% dos ingresos que vai a recibir ese xestor privado proceden da mesma administración local. O resto, o 24% restante que conformaría os ingresos que recibiría ese xestor privado, estarían, ademais, vinculados á creación dun gran supermercado. Non existe ningún compromiso explícito de que eso se vaya a cometer e os únicos ingresos que parecen asegurados son os ingresos municipais. Ao final, estamos a falar de preto de 7 millóns de euros para un proxecto de rehabilitación que supera con pouco o 1,5 millóns de euros. Consideramos que o lóxico e o máis normal sería, primeiro, que isto se pospuxese para despois das eleccións municipais. Non ten sentido aprobar un plan que non supón máis que establecer unhas condicións que non obrigan a nada ao ámbito privado e que o único que fan é condicionar o proxecto que poida desenvolver o próximo goberno municipal. Nos pensamos que eses 7 millóns de euros deberían invertirse nos operadores e nos autónomos que están a traballar no momento actual nun mercado cun nivel de deterioro inasumible e destinar eses 7 millóns de euros a rehabilitar o actual mercado e, como digo, a axudar os actuais operadores tanto dese mercado como do mercado da Magdalena como o resto
resto de autónomos que existen neste concello, que cada vez están nunha situación de maior penuria e maior precariedade ante a cal este goberno municipal está absolutamente pasivo. Le quería preguntar al señor Rivas por uno de los compromisos que su partido ha adquirido en los últimos días. Concretamente me refiero a uno incluido en el ámbito laboral, ¿no? Recientemente pues anunciaba que si su partido es la fuerza más votada el día 24, se compromete a incluir cláusulas sociales en contratos que firme el Concello de Ferrol, ¿no? ¿En qué consistiría ese compromiso, ¿no? Ben, nos pensamos que estamos nun momento na que as administracións locais non poden permanecer pasivas ante unha situación de deterioro permanente das condicións laborais dos seus veciños e veciñas. Estamos a falar de que na industria auxiliar vinculada ao sector naval nesta cidade, despois de sufrir un proceso de perda de máis de 3.500 traballadores e traballadoras desa industria, as condicións laborais que teñen que padecer eses traballadores e traballadoras están próximas á escravitude, facendo máis de 14 horas e sometidos a unha presión por parte das mesmas empresas que é inasumible. As administracións locais teñen que tomar posición respecto destas cuestións e o que estamos a propoñer consideramos que é algo básico e algo que deberíamos asumir todos sin ningún tipo de ambaxe. O que estamos a propoñer é que todas aquelas contratacións que se poidan facer desde a administración local se fagan cumplindo cos convenios colectivos, que aseguren que as horas que fan os traballadores e traballadoras vinculados a eses contratos son os que se recollen nos seus convenios e acordos laborais, que se paguen os salarios que reciben por ese traballo. Estamos a falar de que se paguen os salarios, é dicir, temos que poñer por escrito algo que deberíamos pensar que debería ser o normal, pero temos que poñer por escrito que se paguen os salarios aos traballadores e traballadoras das empresas que traballen con este concello, que se habiliten bolsas nas cais os parados de longa duración poidan ter acceso a un traballo digno e, sobre todo, en todos aqueles traballos que se desenvolvan desde a administración local e impedir que isto se faga mediante ETTs. E despois é fundamental, ademais, que asumamos que nunha comarca e nunha cidade cun deterioro social, económico e de emprego tan alto, asumamos que temos que establecer criterios de prioridade para que as empresas que sexan contratadas sexan empresas da zona, que fomenten o emprego na zona e que a riqueza que xeneren se quede na zona, na cidade e no noso contorno próximo, porque senón esta cidade non vai ter máis futuro que un deterioro permanente, unha perda de poboación permanente que temos que empezar a revertir con medidas que deberían ser obvias e que deberíamos asumir todos. Le quería preguntar antes de finalizar, señor Rivas, por esas encuestas de las que ya hablaba al principio, algunas ya se conocen. Desde el BNG, ¿se fían de las encuestas o creen que, digamos, no tienen la validez, pues digamos, contrastada, ¿no? Que después se puede demostrar en el día propio de la votación? Nos, nin me fío, nin me deixo de fiar. Eu creo que esas enquisas, as que poida haber ao longo de toda a precampaña electoral, son as enquisas. Eu non teño dados suficientes para saber si son certas, si non o son. Tampouco creo que eso sexa o fundamental. O que sí creo é que condicionan as decisións que se poidan tomar despois o 24 de maio por parte dos veciños e veciñas desta cidade. En todo caso, a nos o que nos preocupa é o que pase despois dese 24 de maio. Ser capaces de aquí a esa data de checar o maior número posible de veciños e veciñas desta cidade, expoñerlles as nosas preocupacións, os nosos modelos, as nosas ideas, os nosos obxectivos e acadar a maior representación posible na corporación municipal para, a partir de aí, poder canalizar as súas demandas, as súas inquietudes e os seus problemas mediante a nosa labor institucional.
Bueno, pues seguiremos conociendo próximamente más, digamos, propuestas del BNG, pero ya agradecemos al candidato a la alcaldía, Iván Rivas, que haya estado aquí una tarde más con nosotros. Muchas gracias a vos. Y a ustedes también, gracias como siempre por estar ahí. Ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de televisión a la carta de YouTube, nos pueden seguir por el Facebook y también en directo en nuestra página web tvferrol.es. Muy buenas tardes.